Bueno, empezamos. Bueno, moi bons días a todos e a todas. Comenzamos a roda de prensa do Consello. Como saben, o presidente se atopa en Madrid participando na homenaxe ás vítimas da COVID e, polo tanto, me corresponde a min darlle conta dos asuntos que acabamos de aprobar. Bueno, comenzamos como se falla habitualmente, dende que empezou a pandemia, dando conta das cifras actualizadas a día de hoxe. Temos en Galicia 7.208 casos activos, dos cales se atopan nas unidades de cuidados intensivos dos diferentes hospitais 14, son 4 máis que na xornada de onte, pero tamén é un 95% menos que no pico máximo que chegou a topar a pandemia respecto dos ingresados na UCI. Hai 65 hospitalizados, suben 8, inda que tamén están lonxe, recordo, 2.210 que chegou a haber no momento de pico máximo tamén de hospitalizados. E hai 7.129 persoas infectadas que se están recuperando nos seus domicilios. Esas son tamén 127.228 as persoas que superaron a COVID en Galicia. E tamén, desgraciadamente, hai que falar de vítimas mortais. 2.441 a día de hoxe faleceron por causa desta enfermidade. Os últimos falecementos comunicados foron as últimas 24 horas. Levábamos varios días sin registrar falecementos, se registraron estes dous, unha na Coruña e outro en Ferrol. Por facer algunha comparación para situar nun contexto a situación de Galicia. Galicia ten unha incidencia a 7 días de 166,52 casos por 100.000 habitantes. Hai que recordar que a media estatal é sensiblemente maior, casi 271, 270,98. A 14 días temos unha taxa de 243,69, 469,5 a media estatal. Seguimos sendo a segunda comunidade autónoma que ten menor taxa de ocupación en UCI, 1,34, e tamén a que temos menos ocupación hospitalaria, por debaixo do 1%. As medias estatais nestes eidos están 8,75 en ocupación en UCI e 3,72 en ocupación hospitalaria. E seguimos tamén a ser a comunidade autónoma cunha menor taxa de positividade do conxunto das comunidades autónomas en España. Por lo tanto, estes datos reflicten, se nos comparamos, unha situación sensiblemente mellor que a media estatal e que casi todas as comunidades autónomas, pero non podemos enganarnos, nin o queremos facer, non o fixemos en ningún momento e seguimos sin facelo porque temos claro, e estes datos demostran, que a evolución a día de hoxe non está a ser ni moito menos boa. Se sigue incrementando os positivos cada día, onte superamos os 1.000 novos casos, sigue a subir a incidencia, onte se incrementou en casi 25 puntos nun solo día, a taxa a 7 días é máis de 30, a taxa a 14. E tamén, é certo, registramos unha pequena suba neste caso, pero unha suba na hospitalización. Aínda as taxas que acabo de dar moi contida, pero tamén a tendencia indica que se está a incrementar, e isto nos preocupa moito. Se volveron a registrar falecementos, eses dous os que antes me refería, e temos algún novo caso de gromos en residencias. Por lo tanto, sabemos que a vacinación é efectiva, as cifras non lo demostran, e, por lo tanto, sabemos que a solución definitiva, neso imos seguir traballando, pasa por conseguir vacinar a toda a poboación. Por tanto, a conclusión é clara, precisamos máis vacinas, se tiveramos as doses suficientes, estaríamos xa moi cerca, senón prácticamente conseguir xa a inmunización, esa inmunización total da poboación que, insisto, só se pode conseguir a través das vacinas. Por lo tanto, imos seguir reclamando vacinas, e mentras non teñamos o número aceitado para conseguir esa inmunización total, o que toca é seguir sendo prudentes e seguir actuando con moita cautela, non esquecendo, como por desgracia vemos con este incremento de cifras, que o virus sigue entre nós e, por lo tanto, as normas sanitarias siguen sendo de imprescindible observancia. Por iso o Comité Clínico decidiu tomar novas medidas restrictivas e por iso imos seguir centrando os nosos esforzos en conter os contaxios agora mesmo no grupo máis vulnerable, que claramente é o grupo que non está vacinado, é o grupo especialmente da xente máis moza. Hoxe mesmo nos imos reunir co sector do ocio nocturno e tamén noutra reunión co sector da hostelería
para abordar estas novas medidas, para aterrizarlas de xeito conxunto, de xeito coordinado, como vimos facendo desde o primeiro momento, para facer tamén un chamamento conxunto a través, por suposto, da Xunta de Galicia, pero tamén destes profesionais tan directamente afectados, a seguir mantendo a prudencia, a seguir cumprindo as normas sanitarias e a seguir intentando que canto menos xente se contaxe, moitísimo mellor. Isto respecto ás cifras e as actuacións que se refiren á pandemia, que, sin ninguna dúbida, agora mesmo é o tema que máis nos preocupa e o tema que máis preocupa a sociedade, por suposto, tamén a Xunta de Galicia. Paso agora a darlle conta dos asuntos máis importantes acordados hoxe no Consello da Xunta, empezando por un relacionado directamente coas competencias da Vicepresidencia Primeira, que se refire ás axudas do plan de choque do turismo. Como lles decía, agora ao falar dos profesionais da hostelería, o turismo en xeral, sen dúbida, un dos sectores máis afectados, o siga a ser, o foi durante estes meses tan duros, e o siga a ser, sobre todo pensando nunha perspectiva de futuro, a ser afectado por todas as circunstancias e os impactos e os perxuicios que poidan causar a pandemia. Por lo tanto, a Xunta de Galicia, dende o principio, nos seguimos, acometimos accións e actuacións, primeiro, para reactivar un sector que necesitaba esta reactivación, sen unha dúbida, que necesita todavía, e, segundo, para intentar enganchalo co gran acontecemento, mal que lle pese a algúns, turístico e oportunidade de promoción para Galicia, como é o Xacobeo 21-22. Por tanto, dentro deste plan de choque, só neste ano pusemos en marcha, aparte de todo o que se fixo co período que veu despois, ano 2020, neste ano 2021, que é o que abordamos hoxe no Consello da Xunta, pusemos a disposición do turismo galego directamente neste plan de choque ao redor de 30 millóns de euros, que xa están desembolsados e que, ademais, eso non significa ni moito menos que, se seguira facendo falta poñer máis cartos neste plan en función de como evoluciona a situación e, por lo tanto, o impacto no turismo, por suposto, a Xunta de Galicia o seguiría facendo. Por facerles un pequeno desglose destas cantidades, case o 90% deste plan de choque, máis de 25 millóns, se destinaron a unha dúcia de liñas de actuación moi directas que, xa digo, están a día de hoxe xa todas postas en marcha. Bueno, empezando polo coñecido e difundido, creo que experiencia de éxito, tarxeta turística, o coñecido como bono turístico, o programa Elixe Galicia, axudas para digitalizar o sector tan necesario nestes momentos e cara ao futuro, para mellorar e adaptar as circunstancias da COVID e as infraestructuras turísticas, para seguir fomentando a calidade do noso turismo como marca distintiva neste contexto agora tan difícil pospandemia e para reactivar dentro do turismo sectores que están especialmente afectados, todos o están, pero os guías turísticos, as empresas que organizan congresos, as axencias de viaxes o están moi especialmente, por lo tanto, foron obxecto dunha especialísima atención. E despois tamén destinamos outra parte, esos 30 millóns, a colaborar con concellos en infraestructuras turísticas singulares, a servizos ligados ao Ano Santo e coa atención ao peregrino e a execución de algúns programas de reactivación, a parte dos que xa lle dixen. Xa digo, en total, 30 millóns de euros destinados ao sector turístico e, por desglosarlle un pouco máis aos destinatarios, 16,8 directamente dirixidos a colaborar con concellos, empresarios ou empresariado turístico, 4,5 tamén a eles, indirectamente, pero directamente facendo e promovendo acordos cos concellos, ao final tamén chega o sector turístico. 4 millóns foron para particulares para que fixeran actuacións, neste caso sí máis relacionadas co Xacobeo, pero que ao final tamén teñen impacto turístico. Estou falando sobre todo de actividades de embelecemento en infraestructuras privadas, pero que ao final tamén están en entornos do Camiño de Santiago ou gardan relación con servizos turísticos, e 150.000 dirixidos a asociacións de defensa e de promoción do Camiño de Santiago. Xa digo, son estes casi 30 millóns desembolsados este mesmo ano. Se van a engadir ahora, por certo, alrededor con 4 liñas de axuda, porque isto que lles decía son liñas xa implementadas. Estamos acabando de negociar e implementaremos moi próximamente 4 liñas de axuda máis por 12 millóns de euros que van a ir dirixidas a seguir mellorando infraestructuras turísticas, especialmente interesantes ahora neste novo entorno turístico que vai haber,
Tamén imos seguir axudando a comercialización, os novos xeitos de comercialización dos produtos turísticos na época post-Covid e a axudar a algún outro sector dentro do turismo que vemos como vai avanzando a situación e vemos que lle vai costar máis recuperarse, polo tanto, volvemos a facer incidencia en axudas directas a eses sectores moi concretos, de acordo, ademais, e sempre coordinados cos representantes xerais do sector turístico. Estos son 12 millóns máis de euros en 4 liñas de axuda, polo tanto, serían estes 30, máis casi chegaríamos a 40 nun entorno, sumando estes 10 de 2 ou 3 meses máis, xa digo, neste mesmo ano, 2021, que foi o balance que veu o Consello da Xunta hoxe. Isto no que se refire a axudas directas ao turismo. Seguindo, directamente relacionadas coa actividade de ocio, non do turismo estritamente, pero ao final todo forma parte dun conxunto, o seu Consello da Xunta de Galicia deu o visto bo a liñas de apoio para seguir axudando a un dos sectores tamén máis damnificados as consecuencias da pandemia, que é o sector das orquestas. Por recordarlles, tivemos as liñas de apoio que están implementadas o ano pasado 1 millón de euros, medio cento de agrupacións de orquestas se beneficiaron o ano pasado desta axuda directa, tamén 500.000 euros distribuídos en meses pasados para traballadores estacionais de orquestas afectados pola COVID-19. Recordo que este é un sector con moita estacionalidade, por lo tanto, hai traballadores que teñen traballadores fixos, pero tamén traballadores estacionais. Hubo 500.000 euros de axudas directos para estes traballadores estacionais e tamén dos dous plans de rescate da Xunta de Galicia que xa están distribuídos casi 3 millóns de euros, 2,8 o foron para as orquestas. E hoxe sumamos unha cantidade máis, 400.000 euros, en axudas específicas para fomentar a contratación destas orquestas, especialmente durante estes meses de verao. Son 400.000 euros a través de dous convenios coas dúas asociacións máis representativas deste sector, que son a Asociación Galega de Orquestas e a Asociación de Empresarios da Música de Verbena. O que queremos é cofinanciar ao redor de 50 espectáculos, no marco, por suposto, da programación do Xacobeo 21-22, encadra dentro desta programación, pero queremos que sexan actuacións que se fagan canto antes, durante este verao, que é a época máis propicia. Por lo tanto, o que vamos é a dar unha axuda de ata 4.500 euros por actuación e cun límite. Ningunha orquesta poderá ter unha axuda superior aos 45.000 euros enganchando, por lo tanto, 10 actuacións ou máis como máximo. Se trata de asumir este convenio, queremos asumir ata o 40% do coste de cada espectáculo. A única condición que poñemos é que foran espectáculos contratados dende o 15 de xuño pasado e de aquí en adiante, concentrando especialmente nestes meses de verao e que, por suposto, sexan orquestas con sede en Galicia e cun mínimo de 5 componentes. Por tanto, é unha axuda máis que se engade ás que xa se estableceron para un sector, xa digo, especialmente danificado e, de logo, o compromiso da Xunta de Galicia saben que o teñen a través destas reunións que mantivemos para arbitrar tamén esta axuda, o terán da Xunta de Galicia mentras o necesiten, pero tamén é necesario que o teñan de outras administracións, especialmente dos concellos, que ao final son, en moitos casos, os que propician estas contratacións que a Xunta apoia con esta axuda. Vimos un importante acordo tamén no Consello da Xunta de Galicia relacionado co eido cultural e tamén co Camiño de Santiago e tamén co sector turístico, que é o plan Catedrais presentado pola Consellería de Cultura. Saben que no ano 2009 se iniciou un ambicioso programa de conservación e restauración do noso, en Galicia hai moitos, pero sen unha dúbida, o monumento máis enlleiro, máis emblemático é a Catedral de Santiago. Había que facer un plan moi ambicioso, se fixo no ano 2009, tuvo un pulo importante, ademais, no ano 2015, a través dun convenio coa Administración Xeral de Estado, o Goberno Rajoy en aquel momento. Eso permitiu que chegáramos ao momento actual, o mes de decembro do ano pasado, onde se pôido inaugurar unha parte importante, que todavía algunha, pero creo que a gran inauguración da Catedral de Santiago, 800 anos despois da súa construción, esa gran restauración que se acometeu e que finalizou, como saben, hai poucos meses. Rematada na súa gran parte, non totalmente, porque este plan do que lles vou a falar, que os vimos no Consello da Xunta de Galicia, de feito, dedica 6 millóns, estes últimos millóns, para completar o que todavía restaría na Catedral de Santiago, pero nos centramos no resto do inmenso patrimonio, do rico patrimonio que supoñen outros conxuntos catedrais, con catedrais, antigas catedrais de Galicia, en todo caso, monumentos que ademais están nos entornos dos Camiños de Santiago
e que teñen por si mesmo e en conxunto, e sobre todo con vistas ao Xacobeo 2027, non esquezamos que despois de 11 anos imos ter 3 Xacobeos seguidos, bueno, todo isto justifica, creo que dabondo, poñelas en valor e un ambicioso plan de restauración. Por lo tanto, este plan Catedrais de Galicia 2021-2027 é unha folla de ruta que, ademais, se vai facer en canto á súa planificación e despois, por suposto, a súa execución cos titulares destes bens, que é a práctica totalidade a Iglesia e, ademais, a través das dióceses, dos cabildos catedralicios que coñecen perfectamente os seus monumentos e que nos axudarán, como xa fixeron coa Catedral de Santiago, a executar este plan. Son 38 millóns de euros que, a parte da Catedral de Santiago, inclúe intervención nas basílicas de Lugo, na de Mondoñedo, Ourense, Tui, na antigua Catedral de San Martiño de Foz e nas concatedrais de San Xiao de Ferrol e Santa María de Vigo. Bueno, en definitiva, as maiores en función dos recursos. Isto respecto ao plan Catedrais. Outro acordo importante no ámbito da vicepresidencia primeira é o que ten que ver coa aprobación do terceiro plan do Parque Móvil da Xunta de Galicia. Ven vostedes que no ano 2009 iniciamos un ambicioso plan de reestructuración e moi necesario do Parque Móvil da Xunta de Galicia. Buscábamos mellorar un servicio que se podía mellorar as condicións laborais dos condutores e tamén reducir os gastos de funcionamento. Este plan tuvo un éxito evidente, xa fixemos un balance no seu momento del. No 2011, e en base a este éxito, se aprobou un segundo plan que continuaba nesta liña e que seguía dentro dun marco de austeridade, creo que demostrable e predicable do Goberno da Xunta de Galicia, especialmente naquel momento que fixemos foi seguir adecuando, axeitando a flota ás necesidades e ás circunstancias económicas reais. Supuso varias decisións estes dos plans. O primeiro, facer un inventario, unha sistematización de todos os vehículos e de todo o parque móvil que ten a Xunta de Galicia, nos diversos parques sectoriais tamén. Se fixe unha renovación parcial e moi necesaria naquel momento do parque móvil. Se reorganizaron os servicios, asignando os condutores en base a criterios de proximidade e rotación dos servizos que tiñan que facer, e se tomou a decisión, recordar naquel momento, de eliminar asignacións permanentes de vehículos e conductores a altos cargos e deixalo solo para presidente, conselleiros e delegados. Todo aquelo supuso aforros moi importantes, a parte dun xeito de unha racionalización agora de traballar do parque móvil moi necesaria, como decía, e o balance ata o ano 2020, dende aquel primeiro plan do ano 2009, foi un aforro superior aos 20 millóns de euros, facendo a comparación, como a fixemos sempre nos outros dos plans, cos gastos que había no ano 2008, a partir do ano 2009, se empezan a implantar estas medidas, e o aforro até o día de hoxe ten superado os 20 millóns de euros. Por tanto, queremos seguir adiante, volve a ser necesario dar un paso máis, por tanto, aprobamos este terceiro plan cun engadido moi importante, ademais, absolutamente imprescindible neste momento, onde tiñamos a través das institucións europeas unha demostración máis de que todo o que se refira agora a mobilidade, e moito máis a mobilidade pública, ten que ter moi presente os criterios medioambientais e os criterios de sustentabilidade. Por lo tanto, este terceiro plan de reestructuración do parque móvil, co que se prevé renovar a metade da flota, vai ser, por suposto, con vehículos de etiqueta medioambiental cero ou eco, en todos os casos. O que imos facer é sustituir os vehículos con máis de 10 anos de antigüedade ou aqueles que superen os 500.000 kilómetros. Na maioría dos casos coinciden estas dúas circunstancias, pero hai casos en que cunha antigüedade menor os vehículos, algúns deles, superan xa ampliamente este quilometraxe. E queremos, por suposto, hai moitos obxectivos. Un fundamental é reducir a emisión de gases contaminantes. O obxectivo é, como mínimo, nunha terceira parte da emisión actual. Imos facer a través de un contrato de leasing, a modalidade de leasing financeiro. O orzamento son 6 millóns de euros e contempla a adquisición de 191 vehículos ao prazo 48 meses. Optaremos, sempre que sexa posible, agardamos que sexa posible na maioría dos casos, por vehículos de carácter híbrido, híbrido conectable ou eléctrico. Insisto, sempre tendo en conta, en un caso puntual, poida que non sexa posible, tendo en conta a utilización ou o destino o que vai ser destinado este vehículo, que xa digo que abrangue moitísimas modalidades dentro das diversas finalidades que se cumplen co parque móvil da caso puntual, poida que non sexa posible, tendo en conta a
a utilización o destino o que vai ser destinado este vehículo, que xa digo que abrangue moitísimas modalidades dentro das diversas finalidades que se cumplen co parque. Un caso puntual, poida que non sexa posible, tendo en conta a utilización o destino o que vai ser destinado este vehículo, que xa digo que abrangue moitísimas modalidades dentro das diversas finalidades que se cumplen co parque. Un caso puntual, poida que non sexa posible, tendo en conta a utilización o destino o que vai ser destinado este vehículo, que xa digo que abrangue moitísimas modalidades dentro das alrededor de 95, casi 100 vehículos de policía local. Non era a primeira entrega que se facía no ano 2009, pero sí que foi a máis numerosa, e agora, dada a utilización intensiva que teñen estes vehículos, os concellos nos volven a pedir axuda para seguir renovando esta frota, e imos dedicar 1 millón de euros para sufragar este o plantexamento as cotas mensuais que teñan que abonar os concellos que decidan adquirir os seus vehículos de policía polo sistema de renting. O plantexamento é un renting como máximo 48 meses e a Xunta de Galicia subvencionaría o 75% das cotas que teñen que pagar os concellos para adquirir eses vehículos de policía local durante 48 meses. E, por suposto, tamén co condicionante de que teñen que ser, iso é obvio, non? Vehículos destinados ao servicio de policía local, pero tamén coas características medioambientais e de sustentabilidade que a Xunta de Galicia se vai autoexixir para os propios vehículos do noso parque móvil. Tanto, isto será para concellos de menos de 50.000 habitantes, o renting terá que ter unha data igual ou posterior o 1 de xaneiro deste ano, porque somos conscientes de que hai concellos que xa optaron por esta vía de renovar os seus vehículos con vehículos máis novos e máis ecolóxicos e, polo tanto, se o fixeron neste exercicio orzamentario, tamén se poderían acoller a esta convocatoria que se publicará inmediatamente unha vez que aprobose o Consello da Xunta de Galicia. Xa digo que isto é a primeira vez que se fai, unha necesidade e vai permitir que moitos concellos, sobre todo os máis pequenos e os de menos capacidade económica, poidan renovar estes vehículos que de outro xeito sería moito máis dificultosos, en algúns casos prácticamente imposible. No eido do medio ambiente tomamos tamén un acordo importante que é autorizar a licitación do servicio de xestión das plantas de lixo non reciclable do complexo que a Sociedade Galega do Medio Ambiente, Sogama, ten en Cerceda. O que buscamos é seguir garantindo o funcionamento deste complexo, que a día de hoxe atende non a totalidade, pero casi a 294 dos 313 concellos galegos, e seguir facendo co sistema de Sogama, que é unha valorización enerxética da parte que non é posible reciclar da bolsa negra que se deposita todos os días no lixo. Como se logra isto? O sistema xa é coñecido. Primeiro hai unha planta de consideración que produce o calor necesario para secar esta parte húmida e poder convertilo en combustible, e despois ese combustible alimenta as caldeiras da planta de Sogama e produce unha enerxía superior a día de hoxe ao 12% do consumo eléctrico dos fogares de Galicia. É un sistema coñecido, é un sistema que se revelou de éxito, xa digo, a inmensa maioría dos concellos se acolleron a él, e, polo tanto, o que vimos de analizar no Consello da Xunta de Galicia é o novo contrato para unha duración de 10 anos, unha prórroga excepcional, podería ter de 9 meses, se plantexa un período largo, 10 anos, para garantir unha explotación responsable, sustentable das instalacións, que, dende logo, require unha elevadísima competencia técnica nas empresas que estimen oportuno presentarse á licitación. Digo, son 294 concellos os que hoxe se acollen a Sogama, 2,24 millóns da población total de Galicia están baixo o sistema Sogama na xestión dos seus residuos e, polo tanto, un acordo que hoxe tamén adoptamos vinculado a esta licitación é comenzar a tramitación para declarar como proxecto de interese autonómico o complexo da Sociedade Galega do Medio Ambiente en Cerceda. Ten un carácter evidentemente supramunicipal, atende a moitísimos concellos, xa digo, 294, polo tanto, se inicia este procedimento para que o ámbito de actuación físico onde esta planta, unha superficie de 800 metros cuadrados, 18 parcelas, teña esta condición e, polo tanto, se xa posible ampliar, se fora necesario, a actividade que ali se desenvolve, novos espacios, maximizar eficiencia, en definitiva, algo que redunde en beneficio non da Xunta de Galicia, sino dos 294 concellos que forman parte de Sogama. Isto respecto a
a medio ambiente. Pasando a outro ámbito, a Consellería de Medio Rural, renovamos, non era a primeira vez, xa vamos cantos anos, o convenio co Ministerio de Defensa para reforzar a vixiancia nos montes galegos fronte aos incendios, o coñecido xa digo que non é a primeira vez, como Operación Centinela. Van ser 30 patrullas terrestres, son 3 máis que no ano pasado, 2 equipos de mantemento e de asistencia a todas estas patrullas para garantir que en todo momento non vai ter ningún problema van poder desenvolver o seu labor. Os obxectivos son os coñecidos, reforzar a vixiancia nos bosques, contribuir ao reforzamento e unirse á vixiancia que xa se fai por outros medios, principalmente da Xunta de Galicia, Policía Autonómica, Forzas e Corpo de Seguridade, identificar, se necesario, a posibles causantes dos incendios e, de logo, a presencia disuasoria acreditada destas patrullas polos diferentes montes. Son 470.000 euros, os mesmos que o ano pasado, as cometidos de cada parte coñecidos xa. O Ministerio se encarga da coordinación e espregamento das patrullas. Hai unha cláusula que establece que se o risco subira moi alto de incendios, que o galla que non, as patrullas poderían chegar ata 75 e se incorporarían máis 2 helicópteros do Exército, esta Operación Centinela gallega, e, con este despregamento, que se vai centrar nos meses de agosto e setembro, se vai completar o dispositivo durante eses meses da Xunta de Galicia e se chegaría a máis de 7.000 efectivos nos montes neses meses tradicionalmente especialmente complicados para os lumes forestais. Outro acordo de medio rural se refire a un balance da convocatoria deste ano 2021 da Consellería de Medio Rural para a creación de superficies forestais, subvención para a creación de superficies forestais. O importe son casi 5 millóns de euros, unha cantidade importante, e o que se pretende é chegar a plantar en 2.500 hectáreas de montes galegos coníferas ou frondosas. Isto está dentro do Plan Forestal de Galicia 2021-2040 e dentro deste plan xa formaba parte, xa é coñecido esa suspensión temporal de novas plantacións de eucalipto en terreos que xa foi explicada e difundida dende a Xunta de Galicia. Por tanto, por darles un dato relacionado con este último aspecto do Plan 2021-2040, referido aos eucaliptais, decirles que este ano as achegas ao abeiro desta convocatoria de 4,8 millóns de euros van permitir que 128 hectáreas que a día de hoxe ou durante este ano estaban ocupadas por eucalipto principalmente, pero non só, tamén outras especies como a acacia negra, a mimosa ou a falsa acacia, poidan ser sustituídas por coníferas ou frondosas. 128 hectáreas que empezaron o ano con estas especies o rematarán con plantación de especies coníferas ou frondosas. Isto vai supoñer 4 veces máis da superficie que se sustituí destas especies no ano 2020. Os expedientes aprobados, o abeiro desta convocatoria de casi 5 millóns de euros, son 173, para chegar ao redor de 2.500 hectáreas. Estes 173 beneficiarios, para facerles un pequeno desglose, é dicir que a inmensa maioría, non a totalidade, o 86%, son comunidades de montes veciñais en man común. O outro 14% restante se repartiría en agrupacións de xestión do monte, 6%, e particulares que solicitan e actúan de xeito individual un 4%. Un 8% os particulares e un 6% as agrupacións de xestión do monte. Todos os gastos que abrangue son os referidos a gastos de protección forestal, preparación previa do terreo, adquisición das plantas para repoblar, infraestructuras de acompañamiento, as actuacións para preparar as áreas de defensa de incendios forestais ao redor das plantacións, todo isto é o que abrangue a convocatoria de casi 5 millóns de euros. Cambiando de consellería e de sector, vamos agora a Consellería do Mar, aprobamos as axudas deste ano dos grupos de acción local pesqueiro. Son axudas por valor, son 4 programas, 350.000 euros, que se dividen dos seguintes xeitos. Paso a decir, resumidamente, 86.000 euros. O primeiro programa é dar a coñecer, está promovido polo Grupo de Acción Local Pesqueiro da Ría da Ousa e se dirixe a dar a coñecer as posibilidades que ofrece o sector da pesca entre o alumnado de diferentes centros de estudio, cun obxectivo claro e evidente, que é favorecer a incorporación da xente moza e garantir tamén o relevo xeracional nas actividades relacionadas co mar.
O segundo proxecto aprobado, 88.000 euros, o promotor é o Golfo Arta Abro Norte, o Galdo Golfo Arta Abro Norte, persigue reforzar a gobernanza das zonas costeiras no eido de economía azul e definir, moi importante, as prioridades no sector ante os fondos europeos, é dicir, actuar de xeito planificado e con tempo para decidir que actuacións son as máis convenientes para acollerse os fondos europeos no eido da economía do mar. O terceiro, 145.000 euros, de maior cuantía, tamén promovido polo GAL Golfo Arta Abro Sur e relacionado, aquí hai unha relación directa co turismo, con mellorar a competitividade turística relacionada co mar. Todos os programas coñecidos e moi difundidos, e creo con moito éxito, de mesturar o turismo tradicional co coñecemento das actividades pesqueiras e implicar a xente que nos visita no coñecemento de todo o que supón a cultura mariñeira e as actividades mariñeiras, todo isto que está promovido por estes plans, e este novo proxecto, que dá continuidade aos anteriores, son 145.000 euros. E, por último, un proxecto de 31.000 euros, GAL Ría de Pontevedra, para incrementar a participación das entidades asociativas que existen en todo o noso litoral. Xa digo, en total, 350.000 euros divididos en 4 proxectos. Indo ahora ao eido de educación, e tamén relacionado novamente coas actividades do doble ano santo, é o acordo que se tomouse para aprobar un convenio que vai suscribir a Xunta de Galicia coa Biblioteca Nacional de España e coa entidade Acción Cultural Española. Para que? Para organizar, acoller, ter presencia primeiro en Madrid e despois en Galicia da exposición As Pegadas do Camiño. O comisario vai ser o exdirector da Real Academia de España, Darío Villanueva, o galego Darío Villanueva. Esta exposición se podrá ver inicialmente nas salas Recoletos da Biblioteca Nacional e despois, a partir do mes de marzo, se trasladará á Cidade da Cultura, o Gallás, estará, en principio, cando menos, durante o resto do ano santo 22. Son fondos manuscritos, bibliográficos, audiovisuais, cartográficos, todo aquilo que existe na Biblioteca Nacional, que ten un amplísimo bagaxe relacionado co Camiño de Santiago. Pois todo iso se vai reunir, sistematizar e plasmarlo por primeira vez nunha exposición que, ao final, o que reflite a riqueza cultural de 9 séculos do Camiño de Santiago. Son 400.000 euros o convenio total, dos cales a Xunta achega 235.000 e o resto entre a Biblioteca Nacional e a entidade Acción Cultural Española, que depende do Ministerio de Cultura. Outro acordo no eido da cultura é o convenio que se aprobou o Consello da Xunta para suscribir entre a Xunta de Galicia e a Orquesta 430 de Vigo, que é unha orquesta de música clásica e música de cámara, está dentro da liña de apoio que chega a casi 1 millón de euros en total da Xunta de Galicia ás orquestas e agrupacións de música clásica, que tamén as hai e moi boas en Galicia. Tanto temos acordos coa Orquesta Sinfónica de Galicia, coa Orquesta de Cámara Galega, e ora se uniría esta orquesta viguesa, a Orquesta 430, para organizar 9 concertos en diferentes localidades. Son 70 músicos, entre 40 e 70, en función do repertorio das actuacións, que van ter o apoio da Xunta de Galicia para seguir dentro do marco do Xacobeo 21-22 apoiando as expresións artísticas relacionadas coa música clásica. Outro acordo tamén da mesma consellería, esta vez no ámbito de educación, é o que ten que ver co acordo da Xunta de Galicia, do Consello da Xunta de Galicia, de destinar 264.000 euros para seguir captando o talento dos investigadores, os investigadores galegos mozos, a través do programa Juan de la Cierva, para que poidan seguir desenvolvendo a súa función. Son investigadores, novos, pero que xa tiveron unha primeira experiencia doutoral e queremos que a continúen, e, polo tanto, a Xunta de Galicia o que fai, incrementando por cento un 42% a cantidade que se destinou no anterior convenio, que foi no ano 2019, ora van ser 264.000 euros, e o que queremos é, repartida máis nas 3 universidades galegas, é aportar a cantidade que correspondería, senón, ás universidades, un 20% do total do contrato, vai non aportar a Xunta de Galicia para favorecer que as 3 universidades galegas se presenten a este programa Juan de la Cierva, e, polo tanto, permitir que moitos investigadores galegos sigan desenvolvendo a súa tarefa en Galicia a través de algunha das 3 universidades. Serían 11 para a Universidade de Santiago de Compostela, 8 para a de Vigo e 4 en Coruña. En total, 11, 8, 19, 23 investigadores que, gracias a esta axuda da Xunta de Galicia, poderán seguir traballando a través dunha universidade galega. Outro acordo moi importante tamén foi, seguimento que fixose o Consello da Xunta de Galicia do acordo
adoptado no seu día e implementado, hoxe vimos a implementación, especialmente no que se refire ao dos recursos humanos, do Plan de Saúde Mental de Galicia. Recórdolles que tiña moitas accións, as principais, e as que atinxen, ademais, o seguimento que fixemos hoxe, era unha relacionada cun programa de enlace entre a atención primaria e saúde mental, fundamental, moito máis nas circunstancias actuais derivadas da pandemia, a creación de novas unidades de saúde mental de adultos e de infancia. Recentemente se inauguraron en Tui, Ordes, Oleiros, Vigo e A Coruña novas unidades de saúde mental. O reforzamento de programas hospitalarios de enlace, xente que entra no hospital por unha razón e despois necesita tamén atención no eido da saúde mental e, polo tanto, hai que reforzar os programas e actuar coordinadamente nunha atención que debe ser integral e moito máis nun hospital. E, por último, o desenvolvemento dun plan específico dirixido ao persoal do Sergas de apoio psicosocial. Bueno, xa digo, hai moitos máis eidos, os máis importantes do que analizamos hoxe, conectado co seguimento do estado actual de contratación dos recursos humanos que preveía este plan para desenvolver estas liñas estratégicas, especialmente estas 4 que lles acabo de decir. Eran as prioritarias para o ano 2020 e 2021, e tamén para o plan que tiña unha amplitude maior iba hasta 2024, pero no ano 2020 e 2021 xa marcábamos unhos hitos, unhos feitos que tiñan que estar realizados canto antes, e, polo tanto, o que constatamos hoxe no Consello da Xunta de Galicia é que dos 120 novos profesionais que se tiñan que incorporar entre os anos 20 e 21 a beiro deste plan, xa están incorporados 95, que son máis do 80% da previsión que hai. Insisto, a previsión sería ata finais deste ano. 31 psicólogos ou psicólogas, 31 psiquiatras, 12 traballadores sociais, 17 son persoal de enfermería especialistas en saúde mental, 2 técnicos auxiliares de enfermería e 2 terapeutas ocupacionais. Digo, máis do 80% da previsión, cando ainda falta unha cuarta parte do tempo para completar este fito que nos marcamos como fundamental dentro dun plan máis ambicioso, 83 millóns de euros, que chega ata o ano 2024. Vou rematando xa, acordamos tamén no eido das infraestructuras un convenio co Concello de Valga para minimizar o risco de inundacións frecuentes neste Concello. Ten un importe de 1,25 millóns de euros, o Concello cede os terreos e asuma as obras unha vez executadas, e a Xunta de Galicia, a través da Consellería de Infraestructuras, se encarga da execución das obras. Xa digo, é para paliar as eventuais consecuencias futuras a vista das que tiveron as pasadas antes destas obras de inundacións polos ríos Louro e Valga, que atravesan este municipio. Son intervencións na beira, pegado ao núcleo de población, nas zonas máis próximas aos ríos, máis cercanas á liña do tren, en definitiva, as zonas que noutros momentos se inundaron e provocaron graves danos, e que con estas obras a pretensión é evitalas nun futuro. Xa digo, 1,25 millóns de euros. E que está todo isto dentro do plan de xestión específico para a área fluvial dos ríos Ulla e Sar. Outro acordo de infraestructuras referido á calidad das aguas subterráneas na conca hidrográfica en competencia da Xunta de Galicia, que é a demarcación hidrográfica Galicia-Costa. Renovamos un acordo que xa estaba asinado, son 450.000 euros nesta renovación. O total, dende que se implementou hai 4 anos, xa van 1,2 millóns de euros, e un acordo entre Augas de Galicia e o Laboratorio de Saúde Público, que depende da Consellería de Sanidade, para seguir garantindo parámetros de calidade nas augas subterráneas, que en moitísimos casos son as augas ao final do abastecemento domiciliario. Por lo tanto, hai unha serie de puntos de captación e de toma de mostras para garantir a salubridade e idoneidade destas augas, e o que prevé este convenio son máis de 1.600 probas analíticas ao longo de 80 puntos de captación establecidos, darlle continuidade a un plan que xa ven do ano 2016, e esta vez con 450.000 euros, que foi o que aprobamos hoxe. Último acordo da Consellería de Infraestructuras, autorizamos tamén as expropiacións, é dicir, o comenzo dunha actuación moi importante dentro do plan de sendas que ten a Consellería na comarca de Pontevedra, que é expropiacións para executar unha nova senda na estrada autonómica PO 2023. Todo no término municipal do Concello de Pontevedra. Son 1,2 millóns de euros. Está dentro dos obxectivos xerais das sendas, favorecer unha mobilidade sostible, contorna máis segura para os peóns e tamén para os vehículos, agora de visibilidade e de preservación de posibles accidentes, e ademais aquí ten unha incidencia moi especial nunha parroquia, Sant André de Sebe, e tamén nun centro escolar que se atopa aí, que facía moi necesaria pola
pola seguridade vial dos rapaces e da xente que acude a ese centro escolar a cometer esta obra. Por lo tanto, a previsión é o levantamento das actas previas á ocupación das exploracións que sexan necesarios, facelas xa neste segundo semestre, despois de tomar este acordo, e tamén xa licitar as obras. Son 2 kilómetros en total de longitude e un investimento de 1,2 millóns de euros. Xa digo, están dentro do plan de sendas da comarca de Pontevedra, que ten un investimento total de máis de 5 millóns de euros. E último acordo xa, no ámbito outra vez da vicepresidencia primeira, é a renovación dun convenio que se estableceu por primeira vez no ano 2018 e que, por desgracia, tuvo que ser activada todos os anos. Un convenio coa Axencia Española de Cooperación e para o Desenvolvemento, que aporta 1 millón de euros cada ano, e despois as comunidades autónomas que fan cooperación, que non son todas as comunidades autónomas, e dentro das que fan cooperación, non na totalidade, pero, dende logo, a Galicia sí, moitas delas, 80%, facemos este convenio anualmente coa Axencia Española de Cooperación para que? Para atender situacións de emerxencia ou catástrofe que, por desgracia, xa digo, se produciron todos os anos dende que este convenio está asinado. Por lo tanto, cando se falla unha petición de axuda, se vehiculiza dende a Xunta de Galicia a través da Axencia Europea de Cooperación, que ten capacidade para actuar inmediatamente sobre o terreo, e recolle a súa aportación de 1 millón de euros, máis as aportacións que lle facemos varias comunidades autónomas, cada unha de 50.000. Hubo que activalo todos os anos desde que está asinado e, por lo tanto, vista a súa necesidade, a Xunta de Galicia este ano volve a darlle o seu apoio con 50.000 euros. E estes son os acordos máis importantes do Consello de hoxe e, como sempre, quedo a súa disposición para calquera dúbida, se lles parece, primeiro relacionada co Consello e despois de outros temas que estimen convenientes. Relacionado co Consello, vostede vai manter a continuación unha videoconferencia xunto co Conselleiro de Sanidade co sector do ocio nocturno. Non sei se nos podía precisar algo máis, aparte dese chamamento á prudencia e ao respecto das normas, e tamén que lle parece a proposta que xa lanzan os hostaleiros de Lugo de que se poña toque de queda a partir da madrugada. Bueno, respecto á reunión de ocio nocturno, efectivamente, hai unha primeira reunión que xa estaba programada, por certo, recordarán que cando tivemos a reunión previa á apertura ao ocio nocturno, un poquinho antes do 1 de xullo, acordábamos que pasados 15 días, para avaliar a situación, teríamos a reunión que os imos ter, exactamente no día que acordamos. É certo que as circunstancias hai 15 días eran diferentes ás de hoxe, por lo tanto, os plantexamentos tamén terán que ser diferentes. O que imos é, primeiro, a facer un balance directo e cara a cara, como sempre falamos cun sector, e non tivemos, se poden imaginar, en moitos momentos reunións fáciles, poñeres como está a situación, facer un balance de como foron as cousas estes 15 días de funcionamento da maioría dos locais de ocio nocturno, despois de tantísimos meses sin poder traballar, e avaliar as novas medidas que se poidan plantexar. E isto vale tamén para a segunda reunión, a reunión coa hostelería. Facer este balance e despois ver, explicarlle, ata ahora creo que foron sempre ben explicadas e creo que entendidas. Poden gustar máis ou menos, pero os profesionais do ocio nocturno e da hostelería en xeral foron os primeiros en entender sempre que cando a situación sanitaria obriga a tomar medidas, a seguridade sanitaria dos galegos está por enriba de todo. Por lo tanto, explicaremoslle as medidas que se tomaron, explicaremoslle a situación e tamén intentaremos combinar medidas para conseguir o que sempre buscamos, que é, se é posible, compatibilizar a seguridade sanitaria con funcionamento dun sector que representa unha parte moi importante da economía galega e a moitos profesionais que durante moitos meses non puderon traballar ou tiveron un persuicio importante, o faremos. Por lo tanto, escoitaremos as súas suxestións, algunhas as fixeron a través dos medios de comunicación no día de onte respecto a requisitos adicionais que se poderían poñer para intentar evitar tomar decisións que outras comunidades autónomas xa están tomando e que aquí non, e iso vai un pouco relacionado coa petición que me decía vostede dos hosteleiros de Lugo, da Asociación de Hosteleiros de Lugo. Bueno, por suposto, lles escoitaremos. Non está agora mesmo, polo menos non está enriba da mesa o plantexamento de implantar, como fixeron outras comunidades autónomas, un toque de queda, e, pero escoitaremos as súas razóns e explicaremos por que creemos que a día de hoxe, insisto, a día de hoxe, se pode compatibilizar a súa actividade sin ter que tomar medidas tan drásticas con restriccións que, evidentemente, en algunhas zonas especialmente vai ser necesario tomar. Sí, con relación ao plan das catedrais, non sei se xa algún plan feito, se hai algún proxecto máis avanzado, se nos pode profundizar un pouco máis. Sí, como decía, o gran plan era rematar, e ainda non rematou, porque destes 38 millóns de euros hai 6 millóns, que comparado con todo o que se fixo non é unha cantidade moi grande, pero todavía quedan actuacións na Catedral de Santiago,
formarían parte dese plan e despois actuar en todas esas catedrais e concatedrais e basílicas que dicía que existen en Galiza tamén, que ademais están na súa práctica totalidade en entornos de camiños de Santiago. Por lo tanto, con ese horizonte do próximo Xacobeo, o do 27, creemos que é moi importante traballar con tempo. Por lo tanto, vamos a analizar, sabendo a cantidade que temos, eses 38 millóns de euros, onde é prioritario actuar e onde chegaríamos a tempo para telo preparado. E se despois temos a boa nova, como pasou no ano 2015, e decía antes, no goberno de Mariano Rajoy, que se fixe unha inserción moi importante dende o Ministerio de Cultura para acelerar a restauración da catedral, e se veñen outras aportacións, pois engadiremos ese plan, pero sabemos que temos esas cantidades e queremos ahora planificar xunto coa Iglesia, que é a propietaria, especialmente tamén con outros especialistas, o que se pode facer e empezar a executalo, se posible, xa durante o ano que ven, que xa será 2022, e, bueno, temos 6 anos por delante, pero cando falamos deste tipo de actuacións e de edificios desta categoría, pois non é demasiado tempo, a verdade. Boa tarde. Tamén en relación á hostalería e ocio nocturno, o sector do ocio nocturno teme que esa obrigación de contar cunha PCR para acceder a un local desincentive aos clientes. Que alternativa habería nestes casos? Sobre a hostalería, non sei se agora mesmo se baralla ou hai risco de que se volva a pechar a hostalería ou a interior da hostalería. Tamén propoñen os hostaleiros que se pode acceder ao interior dos locais cunha PCR como medida. Sobre outra cuestión, sobre as medidas aprobadas onte, os concellos do entorno do Salnés, como Vilanova, Vilagarcía, teñen amosado o seu malestar, porque, por exemplo, en Sanxenxo se decretou o nivel medio tendo unha incidencia máis alta. Por que se tomou esta decisión? Bueno, empezando por o final, foi unha decisión do Comité Clínico, por lo tanto, ustedes saben que se a Xunta de Galicia algo fixo sempre foi acatar as decisións do Comité Clínico e despois intentar implementalas e tamén intentar que se xan entendidas como decisións obxectivas. En esa liña, esta tarde vai haber unha reunión do Consello de Sanidade cos alcaldes da zona do Salnés para explicarlles, trata de explicar dando a cara, como creo que sempre fixemos, por que se toman medidas e explicar as medidas que toman unha serie de expertos reunidos no Comité Clínico que xa leva moito tempo facendo. Por tanto, aí se explicará a objetividade, a necesidade e a razón. Respecto ás outras preguntas, vostede mesmo decía, por un lado hai peticións directas de sectores de hostelería dicindo que se implanten medidas como a PCR, certificado de vacinación, para acudir aos seus locais e, indirectamente, garantir que van poder seguir traballando e, ao mesmo tempo, e é lóxico, isto é unha medida novedosa, preocupación polo impacto que poida ter, pero o ocio nocturno nos ten pedido, onde mesmo decían eles, non agora, sino en datas anteriores, tiñan suserido que se fora necesario este podería ser unha solución moito mellor en todo caso que a que están adoptando outras comunidades autónomas que directamente, xa se fixen algunhas, e outras falan de volver a facelo, pechar outra vez o ocio nocturno. Iso é o que os profesionais, tanto da hostelería en xeral como os do ocio nocturno, e falo porque vai ser a primeira reunión que imos ter agora, nos din que hai que intentar evitar a toda costa. E, polo tanto, esta pode ser unha boa maneira, o que vamos a intentar facer con eles, ver as posibilidades que habería, a capacidade para facer PCRs, como afectaría eso, se lles compensaría, que cambios podería haber respecto dos aforos ou de outras cousas en un escenario onde existan estas garantías ou onde non, todo eso que imos adoptar. Pero isto é só unha cousa, entendo a preocupación perfectamente. Se eu fora un empresario de hostelería estaría pensando exactamente o mesmo, pero tamén entendo, porque nos lo teñen dito, e porque estou seguro que é así, polo que levamos falado con eles, que prefiren esta medida a que directamente se lles volva a pechar. Outras comunidades autónomas están optando por iso. Nos, xa digo que mentras poidamos a Xunta de Galicia vai facer o posible por compatibilizar a vida económica, a vida do ocio e as garantías sanitarias que están por enriba de todo o demais. Tendo en conta que Madrid ten máis dun millón de vacinas gardadas, cree que dende a capital deberían repartilas entre as comunidades como a galega, que si demostrou a capacidade de administrar as súas doses con eficiencia, como fixo a Xunta de Galicia mandando respiradores cara a Madrid? Mire, he coñecido que a única responsabilidade que ten o Goberno central respecto da vacinación é garantizar o suministro ás comunidades autónomas, por lo tanto, que teña esa capacidade de suministro que faga a mellor distribución. O que podo decir é que se tivemos máis vacinas estaríamos poñendo. E esta priorización que se está facendo ahora de rematar os grupos de idade antes de empezar a vacinar a población máis nova,
ben derivado de que non hai vacinas suficientes. Por tanto, se tivermos máis poñeríamos. E, por tanto, quen se responsabiliza, porque que tampouco ten. A veces se escoita falar o presidente do Goberno e parece que está administrando el personalmente as vacinas. Non, son as comunidades autónomas que están encargando de toda a logística complicada que supón vacinar a canta máis xente con todas as garantías en canto menos tempo posible, mellor. Por tanto, se hai unha posibilidade de unha mellor distribución, que quen as está distribuindo, que o faga. Nos, dende Galicia, o que podemos decir é que se nos traen máis vacinas, esas vacinas as podemos poñer. Moi ben, moitas gracias.